de Reiki para nenos de Mercedes Pérez, na voz da mestra de Reiki, Carmen Lodeiro. Esta é a historia dunha luceciña branca, pura e brillante, que ten as de bolboreta. Vive no universo con centos de miles de luceciñas brancas, puras e brillantes, con as de bolboreta, que son irmás. Estas luceciñas brancas chámanse Reiki e son máxicas. O seu traballo consiste en curar, limpar e dar esplendor aos seres vivos que habitan no planeta Terra. Para que as luceciñas Reiki cheguen ata os humanos, elles poidan axudar a sentirse mellor, chegaron a un acordo cun mestre xaponés chamado Sensei Usui. Sensei Usui era un señor moi compasivo que quería rematar co sufrimento na face da Terra. Desexaba con todo o seu corazón que non houbera enfermidade, nin dor, nin sufrimento ningún. A Sensei Usui encantáballe pasear por un monte precioso que hai en Kioto, chamado o Monte Kurama. Di a lenda que no Monte Kurama habitan uns bons espíritus protectores que axudan a todo aquel que teña o corazón puro e cuyas intencións sexan nobres e xenerosas. Un bo día, Sensei Usui subiu ao Monte Kurama, decidido a non baixar de alí ata que non encontrara a solución para axudar a traer a felicidade ao mundo, axudar aos seres que sufren. Sentouse ao pé dunha fermosa árbore e alí quedou meditando e confiando en que o bo espírito do Monte Kurama lle axudase. E así foi. O bo espírito comprobou que as súas intencións eran boas e que era perseverante, paciente e, sobre todo, que tiña fé, xa que levaba sentado varios días baixo a árbore sen moverse, sen comer e beber, en estado meditativo, á espera dunha resposta. ¡Qué valente! Foi entón cando o bo espírito lle falou da existencia das luceciñas brancas, puras e brillantes, con as de bolboreta. Contoulle que eran moitas e máxicas, que podía axudar a curar aos seres sintientes que habitan no planeta Terra. Dísolle como conectar con elas para que acudisen á súa chamada. Tamén lle dixo que el sería o portador da súa sabedoría e que tería que transmitila a aqueles seres humanos de corazón puro e xeneroso que estiveran dispostos a axudar a esas luceciñas a vir cando se lles chamasen. Porque resulta que as luceciñas Reiki necesitan vir a través deles, pasar por eses corazóns valentes e sair polas palmas das súas mans en forma de calor reconfortante. Sensei Usui púxose moi contento e entón baixou a contar aos seus amigos a boa noticia. Curiosamente, non tiña nin fame nin sede, a pesar de levar varios días de xaxún. Tal era a dita que sentía no seu corazón. Sensei Usui non se esqueceu de dar as grazas ao bo espírito do Monte Kurama e sempre que podía ia rezar alí, porque ao bo espírito gústalle charlar con todo aquel que queira contarlle as súas cousas. Para iso está e
o seu traballo e encántalle facelo. Senón, abúrrese como unha ostra. E esa historia da luceciña branca, pura e brillante, chamada Reiki, que ven a visitarte coas súas as de volvoreta. E agora, pecha os ollos e sinte como Reiki, coas súas as de volvoreta, vai entrando por onde poño as miñas mans. Non tes que facer nada, só soñar. E a Reiki entregado, este conto ten rematado.